paraxes naturais maravillosos e misteriosos, como algúns ríos, fontes, covas, palas ou montañas. Penedos figurativos e formacións rochosas colosais que parecen obra sobrehumana. Xacementos arqueolóxicos ou monumentos históricos de orixe incerta. Castros, petróglifos, mámoas, pedrafitas, dolmens, castelos... Todos estes son lugares onde sigue habitando a Moura. Pois a miña avoa contaba que mouras había por todas partes, igual que mouros, que vivían debaixo da terra, que tiñan os seus palacios, os seus túneles, e que incluso se escoitaba música, moitas veces. Tamén dicía que esas mouras aparecían en determinadas épocas do ano, non sempre, e se lle aparecían moitos mozos, incluso máis que as mulleres. Nesta zona falaban moito dos mouros, pois calquera cousa que non era así como moi tal, falaban dos mouros. Entón, por exemplo, aquí no Val do Medo hai uns montículos que supónse que antes eran unhas minas romanas, pois, por exemplo, ali falaban de que os mouros enterraran unha trave de ouro, entón a xente que iba a buscar. Pero claro, da Moura só quedou ese pequeno detalle. E, por exemplo, da Aira dos Mouros, pois falaban de que vivían ali e que estaban ali. Do Burato do Mouro hai unha lenda ou unha superstición así tal que dice que pois un señor, aparte que sempre lle poñen o mismo nombre porque falando con máis xente, o señor Vicente de Palloso, que pois claro, era pois un señor. Eu falei cun señor que ten 84 anos e xa lle falaba a súa abuela do señor Vicente, con o cual, imagínate, que se había metido no burato, que levaba unha esquila porque quería saber que había ali. Entonces, o rollo era que os mouros falaban en castellano. Entonces, cando estaban ele levou unha esquila para, pois, unha corda para que os outros o tiraran por il. Era algo así de como, xa tenemos la carne, pero falaban en castellano e eles, claro, eles en galego, pero os mouros falaban en castellano, sempre se lle dá ese de que falaban en castellano. Calquer cousa sobrenatural ou que o mellor unha pedra ou tal, iso todo era dos mouros, sempre aquí falan moito dos mouros. Todo é dos mouros menos a Peneda, que a Peneda é da Moura, e o outro é a Aira dos Mouros e o Burato dos Mouros. Estamos situados encima do Castro de Negros, un castro que domina todo o que é o val do río Maceiras, por onde discorre na actualidade tamén o Camiño de Santiago, a anterior vía romana Perloca Marítima número 19. Ao fondo temos o Concello de Redondela, a propia vila, e máis ao lonxe está o mar. Estamos precisamente situados encima dunha pedra a que a xente lle chama a Silla da Moura, a cadeira da Moura. E ten unha particularidade moi interesante. A Moura vive no interior da montaña, guardando os seus tesouros. A xente da comunidade de Monte contábame que dentro desta montaña, dentro deste castro, hai unha igrexa de ouro, que ten un altar de ouro, e que todos os obxectos que hai dentro desa igrexa son de ouro tamén, e están guardados pola Moura, garda ese gran tesouro. Ela sobe para aquí todos os días e senta nesta pedra a peitear os seus cabelos loiros, co seu peite de ouro, como é atributo de todas as mouras. E esta pía que temos aquí diante é o lugar onde ela deposita todos os seus obxectos. Tamén contan as persoas que forman parte da comunidade de Monte, con quen vin por aquí en varias ocasións a visitar estes lugares, que a Moura tiña encima do castro un gran castelo, noutra ocasión dixerme un palacio, e que nese castelo tiña unha cama de pedra, esta cama de pedra. Como moitas outras que hai por Galicia, usaban as parellas que non podían ter fillos na casa, viñan ata aquí, ata o alto do monte, e deitábanse nesta cama de pedra para intentar procrear. Eso vai vinculado a que decían que a Moura, cando vivía no seu palacio, tamén atraía a todos os homes que se achegaban a él e deitábase con eles nesta cama de pedra. Bueno, isto é a cova do Encanto,
que como vedes é unha cova que sale ao mar, é unha cova moi impresionante. E aquí o que se di é que aquí era onde vivía o encanto. O encanto, que era, como todos os encantos, unha muller de loira con un cabelo largo que peinaba en esta cova, se vía como peinaba os cabelos con un peine de ouro. Bueno, o entorno este onde estamos, que posiblemente sexa un castro, de feito aí hai uns foxos que parece que indican que son un castro, todo este conxunto chámase o Forno dos Mouros. Está o Forno dos Mouros, e dentro do Forno dos Mouros está esta cova, que é a Cova do Encanto. Aínda que en Viveiro, repito, que se conoce máis ben como a Cova da Doncela, que, bueno, que nós pensamos que é unha forma que tuveron para facer máis digerible a xente da vila de Viveiro o mito este do encanto. Bueno, é un encanto eso, típico da muller loira con un peine de ouro e que se exhibe a súa beleza para atraer a xente para encantala. Estamos na coñecida como Casa de Xixobal, no monte que hai entre Beneso e Nebra. É unha rocha, un gran penedo asociado con numerosas lendas, e a máis coñecida polos veciños é a que conta que aquí vivía un home, unha sorte de mendigo, fuxido da xustiza. Algúns din que incluso que era o home do Unto, outros din que se chama Xixabale, por iso a pedra se chama así. Cando el morreu, apareceu outra muller no seu lugar, que era María a Monxa. María a Monxa era coñecida como unha bruxa, porque era quen de saber cando os veciños iban a morrer. De todas as versións que se contan sobre esta pedra, quizáis a máis antiga sexa a que fala dunha vella bruxa, a veces fan a referencia a que era bruxa, que nesta pedra, debaixo dela, tiña agochada un tesouro. E a vella era coñecida en toda a comarca, este é o lugar de Padín, e chamábanlle a vella de Padín ou a bruxa de Padín. E cando había alguén na aldea que se tiña por bruxa, por mala persoa, os veciños decían: arre carallo, inde máis bruxa que a de Padín, ou mira que é mala, inde máis mala que a bruxa de Padín. E a vella que habitaba aquí e que escondía o tesouro era a referencia das bruxas do lugar. Esta versión da vella de Padín contouma unha muller maior de Mantoño. A miña avoa contaba outra versión, a de que era un home e unha muller que habitaban aquí dentro, e os buratiños que vemos na cachola eran as alacenas onde gardaban os seus enseres para vivir aquí. Curiosamente, un velliño de aquí de Beneso, a descripción que me dou de María a Monxa, era como unha rapaza moi alta, moi guapa, co pelo moi longo por debaixo da cintura, aínda que un pouco desamañada. Esa descripción parece entroncar coa descripción típica que damos para a moura. Ai, si, as mouras alá arriba, pero iso era ali mesmo a pasar a cachada do vello. Ali había as mouras, iso teno dito miña nai, e máis na Ponta do Batán. Miña nai falou da Ponta do Batán que ali a finada de súa nai, que viña sendo miña abuela, que mirara unha muller vestida así reta, coa roupa aquelada, pero diz que unha muller moi guapa, moi elegante, con unha flor na boca, e que lle saliu a miña nai, a miña abuela. Pero enseguida que se escondeu, que xa non se mirou máis. Daquela que había moitas cousas desas, ali quixeron partir aquel outeiro e non foron capaces, Toca o buxán, que ten así uns buraquiños de meterlle uns rillos, pero a pedra non partiu, Si, ali tamén decían que aparecíamos, Dios me perdone, nunca as mirei, pero decíanos. Antes había moitas cousas que che vou decir, que ao mellor tamén as hai agora, pero a xente non está tan enfocada nesas cousas, e non lle dá mérito, ou non sei. As obras do pasado máis remoto son en Galicia obra da mourindade e a moura faise presente nas xeografías máis fascinantes, na natureza máis salvaxe e evocadora. Estamos nas Anzas, no concello de Ribadeo, estamos na Pena do Encanto, unha pena ao lado dun río, e que fai un paso, o único paso que unía dous povos. E en este paso, que se ve que é de pedra, o que atopamos aquí son as pegadas que deixou o encanto, que din que vivía dentro desta pedra.
hai varias pisadas e varias cazoletas que a xente daqui di que foron feitas por este encanto. O encanto este era, contanos que era unha muller moi fermosa, que vivía sempre dentro da pena, menos o día de San Xoán. O día de San Xoán salía de dentro da pena, e toda a xente que viña por aquí o encantaba. E esa xente a metía dentro da pena e nunca máis se volvía a saber dela, quedaba aí dentro. Que a xente non se creía nada esta historia do encanto, desta señora tan fermosa que encantaba a xente, e que a xente non o creía, e incluso se reía desa lenda. Pero unhos días antes de San Xoán e unhos días despois de San Xoán, por aquí non pasaba naide por se acaso. Como aquí paraba, xa non viña tanta xente, polo medo que había, o encanto o que facía era para atraer, porque antes atraía a beleza, atraía a xente, aos mozos que viñan por aquí, pero como iso non era suficiente, o encanto que facía despois era sacar unha pita de ouro cos poliños e deixábamos por aquí. A xente vía a pita e quería coller ese tesouro e acercábase á pena e quedaba encantado. Bueno, iso é parte da tradición que se conta por aquí e que o bonito desta zona, que aparte de estar a lenda inmaterial, hai unhas huellas materiales que se ven, que, bueno, é difícil tamén saber en que partes son naturales, en que partes son artificiales, e verdadeiramente que son o que foron feitas, pero, bueno,